A busca do mariñeiro desaparecido rematou hoxe sen ningunha novidade. Dende primeira hora desta mañá traballaron nestas tarefas medios aéreos e embarcacións. A pesar dos esforzos, o resultado polo de agora foi negativo. Hemos puesto en marcha otra vez el Helimer, hemos puesto en marcha las naves de salvamento marítimo y de la Armada y además también en colaboración con la Xunta el Pesca y también el helicóptero de la Guardia Civil y un avión también de salvamento marítimo. Das seis persoas que onte puideron ser rescatadas, catro xa foron dadas de alta, as outras dúas permanecen ingresadas no hospital de Cee. Son dos senegaleses que aún están en el hospital en observación. En canto ao ocorrido onte, non se descarta ningunha hipótese, os primeiros indicios, con todo, apuntan a un golpe de mar. Pudo haber un golpe de mar que llevase hacia el fondo del barco unas redes de la cubierta y que se enrollasen en las hélices y eso llevase a cabo un parón de la máquina y en ese motivo, pues, el barco, pues, tuviese un volteo. Dende a Confraría de Cambados, entre tanto, entenden que agora non é o momento de pensar nas causas. Non hai nada claro, eso terán que determinar os técnicos. O momento ahora é de recuperar o corpo de Guillermo, é vital, é o que queremos, que se encontre o corpo canto antes. Para aclarar os motivos do afundimento do Sin Querer 2 será fundamental o testemuño dos seis mariñeiros que onte foron rescatados.